Avoa, que imos facer hoxe? Hoxe imos a preparar as ervas de San Xoán para lavar a cara. E para que sirve iso? Iso sirve para escorrentar as meigas, os malos espíritus e para ter moi boa sorte durante todo o ano. Espero que isto nos traga moita sorte a nós e ao Depor. E cales ervas se usan? Moitas, pero as máis importantes son 7. 7? Como os títulos que temos. Sí, esta é a erva de San Xoán. É moi difícil de conseguir. Tan difícil como ser un dos 9 campeóns de Liga como é o Deportivo. Boa. Tamén foi difícil gañarle ao Madrid no seu centenario. Esta é a malva. É difícil de conseguir, pero non imposible. Como imposible non foi ganarlle aquel título ao Madrid que 100 anos durará. E que máis ervas necesitamos? Este é Romero. Ten poderes cicatrizantes, como tuvo a Copa do 95 que curou as feridas do 94. E se algo sabemos no Depor é que volvemos máis fortes. Esta é a erva Luisa. Ten propiedades relaxantes. É moi difícil relacionarlo con algo porque eso de estar tranquilos... Na Supercopa do 95 ganamos 3-0 a ida. Foi a máis tranquila. Esta calé soame moito. Este é o fento. É unha das ervas máis antiguas da Terra. É de antes dos dinosaurios. É casi tan antigua como a Copa de España de 1912. E que ervas quedan? Pois queda a xesta. Esta é unha erva moi dura. Casi tan dura como aquel equipo que ganou a Supercopa no 2000 despois de ganar a Liga. Éramos imbatibles. E cal falta? Falta o fiuncho. Esta é unha erva moi común. Isto podería ser como a nosa Supercopa no 2002, que somos o único equipo que nunca perdiu unha Supercopa cando a xogou. Xa están todas. Ahora que facemos? Deixalas así toda a noite e mañán lavamos a cara con elas. E para que facemos isto? Son as nosas tradicións. É moi importante que non perdamos de vista a nosa historia para que nos impulse a un futuro aínda mellor.